Buenos días. Buenos días. Si vos parece, por el tema del accidente de ayer ferroviario, vamos a guardar un minuto de silencio. Ponemos en pie, por favor. Ben, acompáñanos hoxe dous pesos pesados da política nacional e da política autonómica. Non sei se ahora mesmo ou dentro de moi pouco serán os dous presidentes un de Galicia e outro de España, igual que xa pasou no seu día con Touriña e Zapatero, tamén viñeron xuntos e foron presidentes ao mesmo tempo, e esta vez seguro que tamén os acontecimientos serán favorables. Eu quero, en primeiro lugar, agradecerlle ao partido, a parte provincial de Julio, a parte autonómica, que hayan unha pequena comida que tiñamos aquí previsto, que se haya transformado no centro hoxe do Partido Socialista en Galicia. Lógicamente, benvidos os dous pesos pesados que decía, non polo peso, sino polo peso político, non polo outro, do outro podría falar máis. Bueno, a verdad que estábamos comentando, ahora tuvemos unha oportunidade de estar falando unha hora con Pedro, estábamos comentando as dificultades, eso do peor sitio no peor momento, ¿no? Cando chega a política nacional, e a verdad que o ten sumamente difícil. Faga o que faga, si pacta, está mal. Si non pacta, tamén está mal. Si hai eleccións, é por culpa dele. Si non as hai, tamén é por culpa dele. O sea, xa pode facer o que queira facer, que é exactamente igual. Mal siempre. E que curioso, porque nos olvidamos moi rapidamente das cousas. Fai poucos meses, cando se sometía ao debate de investidura, en ese momento, tanto Rajoy, que ahora di que non pode ser, e tamén Pablo Iglesias o mismo, tuveron unha oportunidade moi boa de apoiar eles. En ese momento, nadie os criticou. Parece que o que fagan os demais está ben feito, pero se o fai, o xoe non. E Rajoy, non teño moito que falar de Rajoy, inda que é galego, e algunhas cousas conocemos dele, e non moi boas, precisamente. Pero, e é curioso, porque sempre apela moito á verdad. Se vos acordade da campaña electoral que ganou, decía, y a los españoles hay que contarle la verdad, y al pan pan y al vino vino.
Eu non sei, claro, mentir é dicir o contrario do que se pensa con intención de engañar. Entón é difícil saber cando un minte, porque iso da intención sabe cada un. Pero, sin embargo, que estou segura que non dixo a verdade. Fixo todo o contrario do que fixo. E o sentido común, que se lle supoñía, ou presupoñía, pois tampouco está demostrando moito. Promocionou a Bártenas, despois quixo aguantar. Iso que lle chamaba Luis el Cabrón, que se é un apelativo así, pero ainda así o quixo aguantar. E últimamente tampouco estuvo moi afortunado co tema Soria, posiblemente sei que conocía moi ben o canal de Panamá e por iso quixo meter. Ese non digamos os dos ordenadores, que non teñan ninguna información e destruíron 25 veces sin ter información. Non parece precisamente un sentido común. Estos días estuvo tamén por Madrid Feijó. E o de Feijó é curioso porque afirma tan rotundamente as cousas que hasta parece que di a verdad. Parece, porque non di máis que mentiras. Era curioso, algunhas afirmacións para un alcalde de pueblo pequeniño, como son eu, resultan moi curiosas, porque posiblemente sea que estaba unubilado pola presencia de Soraya, a presencia de Cifuentes, e alguna máis, alguna muller máis. Pero como se pode dicir que en gestión económica Galicia xoga en primeira división? O sea, como se podrá dicir? No tempo que leva, pasamos así números redondos, sin entrar en de 3.000 a máis de 10.000. Millóns de euros. Se endeudou máis a autonomía en 8 anos que todo o tempo que existía a autonomía. Temos máis paro do que tiñamos, bastante máis, e por encima precario. A gasolina en Galicia é máis cara. E curiosamente, dous sectores estratégicos, como era a pesca, da pesca non vamos a falar, ainda que temos aquí un río pequeno, pero vamos a falar do leite, que temos o peor precio de España. Somos o máis productor e o que menos precio cobra. Esa é a gestión de Feijó. De que querrá presumir? A verdade é que non hai ningún indicador que nos diga que a situación vai ben. Eu simplemente aclaro un tema, porque aquí en Cerceda é importante o tema Sogama, porque por aquí anda o bulo que se non gana o Partido Popular xa non se amplía Sogama. Bueno, Sogama é importante aquí pola cantidad de postos de traballo que hai, suporá algúns postos máis o tema da ampliación. E supón tamén unha inversión considerable. Eso é irreversible, o sea, que non digan mentiras. É unha falacia totalmente decir que se goberna outro, e da que goberna Ciudadanos, que, según o CIS, pode sacar un, se goberna Ciudadanos, tamén Sogama vai ir adiante. E mira, que eu digo aquí ante moitísima xente, sería moi fácil de coñer un renuncio. Cantas? Unha obra en proceso de adjudicación, que xa o tema técnico está superado, incluso polo Tribunal Económico e Administrativo, e ora solamente pendiente da oferta económica, que tamén era a mesma empresa, e que faltan menos de 2 meses para a adjudicación, iso é imparable. Fijaos, estamos falando de 5 empresas das máis grandes do país, que indemnización conlevaría renunciar agora a fazer esa obra? Entón, que non vendan tonterías que non veñen a cuento. Eu simplemente acabo, digo, cando as cousas van mal, tanto na vida, como no deporte, hai que facer cambios. Eu teño algo que ver, tuve algo que ver co fútbol, co deporte en general, e conozco isto. Non podemos seguir facendo o mismo cando as cousas van tan mal, tanto en Madrid como aquí. É verdad que agora así te parece que está o consumo subiu, que é boa cousa, pero o que se ve detrás non é precisamente po optimismo. Por lo tanto, eu pido-vos a todos que, como hai que facer, Zapatero acuñou o tema do cambio tranquilo. Eu añadiría allí a parte de tranquilo, imprescindible. É imprescindible que cambiemos isto. Temos todos a obligación. Temos a obligación de deixar aos nosos descendientes unha situación mellor que a que nós vivimos. E para iso, con esta xente, non é posible. Por lo tanto, pídovos a todos que, convencidos nós, convenzamos os familiares, os amigos, os non tan amigos, de que ese cambio é imprescindible, que se vai producir antes ou despois. Mellor que se produzca agora é que Xaquín Fernández de Lizaga sea o próximo presidente da Xunta de Galicia e Pedro un poquinho máis adiante, non sabemos agora cando, e ao mellor se vos di algo despois. Moitas gracias e benvidos a todos. Bueno, eu...
que claro, ahora teóricamente tengo que presentar al segundo, Begoña. Presentar a Begoña en Cerceda casi me parece una ridiculez. Tenía que haberme presentado antes en este caso, pero en todo caso, como este un formulario, quiero deciros que quedades con una persona que compartimos la vida política desde el año 91, prácticamente ininterrumpidamente los dos. A mí nunca me defraudou. Estoy seguro que no vos vais a defraudar a vos. Sei que no retrovisor le va a Cerceda, que no corazón, que es más importante, le va a Cerceda, e que saldremos ganando, e que é moi importante para nós que un pueblo pequeno do interior como nós, como Cerceda, teña voz, estemos representados no Parlamento, e defenda Galicia, e sin dúda que defenderá Cerceda. Moitas gracias, señor presidente. Gracias, Pepe, polas túas palabras. Moitas gracias. Hoxe, a verdade é que, bueno, estamos aquí e, como xa o indicou antes o alcalde, temos o honor de ter persoas moi importantes no panorama político socialista a día de hoxe. Contamos co noso secretario xeral, Pedro, benvido a Cerceda, esperamos que non sexa a última vez que veñas e aquí sempre serás ben recibido. Contamos con Xaquín Fernández Leiceaga, benvido, de novo, non é a primeira vez que estás aquí, pero seguro que volverás. E seguramente, como decía Pepe, volveredes xa sendo presidente do goberno e presidente da Xunta de Galicia. Estaremos todos encantados. Tamén contamos con o noso secretario xeral provincial e alcalde de Culleredo, con varios alcaldes máis que andan por aí pola zona, que aínda que non os vin sei que están por aí, concelleiros e concelleiras de distintos lugares de Galicia, amigos, amigas, veciños e veciñas. Gracias a todos por estar hoxe aquí, por compartir con nós unha comida, un xantar socialista, donde todos e todas temos cabida e todos e todas estamos representados. Pedro, sinto falar en galego, pero estou segura de que me vas a entender perfectamente. Son linguas irmáns, teñen unha orixen común e, polo tanto, é fácil entendernos. Bueno, veciños, sabedes que nestas listas vou de número 2 nas listas do PSDG-PSOE pola provincia da Coruña. Sabedes tamén que para min é moi importante deixar o nome de Cerceda sempre moi alto. E sabedes tamén que traballarei sin descanso polas ideas socialistas, polos sonos que nos unen e pola nosa terra. É para min unha honra. Formar parte desta lista, no caso da Coruña, pero tamén temos listas no resto das provincias, que vexo aquí algúns outros compañeiros e compañeiras, somos 29 homes e mulleres, e que nos unen os mesmos ideais, as mesmas ideas, e sobre todo nos preocupan os mesmos problemas, todos aqueles problemas que día a día afectan a cada galego e a cada galega. E nós queremos estar aquí para loitar e para volver a recuperar todos esos dereitos que perdemos, todos esos dereitos que nos foron arrincados, porque xa os tiñamos a gran maioría. Non é seguir para adiante, é volver para atrás e agora mesmo recuperar parte de todo aquilo que eles nos sesgaron, amparándose nunha crise, pero si era unha crise, pero non unha crise económica, era unha crise de ideas. Aproveitaron esa crise para intentar impoñernos o seu ideario político, que non é máis que un ideario neoliberal. E nós, recordade sempre, os socialistas somos progresistas, somos socialdemócratas e somos galeguistas. E tamén cabe recordar que os socialistas non nacemos onte, nin somos unha idea nova, nin novedosa, nin que se xuntan en círculos, en cuadrados ou en que lles dé a gana. Nós somos un partido que temos máis de 100 anos, máis de 100 anos, que a día de hoxe temos máis de 100 concellos gobernados por alcaldes e compañeiros socialistas. A día de hoxe temos 3 diputacións das 4 diputacións que temos en Galicia. E, polo tanto, nadie nos vai a demostrar e nadie nos vai a decir que nos non amosamos a forma de gobernar. Hoxe aquí estamos nun concello socialista, con o seu alcalde socialista. Estamos tamén con Julio de Culleredo, que é un alcalde socialista. E podería seguir enumerando o alcalde das Pontes, o alcalde de Laxe, o alcalde da Capela.
alcaldes socialistas. E eu vos pido... Eu vos pido que centredes a vosa vista nesos concellos, nesas alcaldías e que comparedes. Que comparedes se a nosa preocupación non son as persoas. Gracias aos concellos e sobre todo aos concellos socialistas, moitas persoas que esta crise e que estas políticas do Partido Popular deixaron no camiño, hoxe en día siguen adelante con moitísimas dificultades, é verdade, porque todo o que nos podamos poñer non é suficiente para poñelos outra vez na senda, porque cando se perden moitísimas cosas, cando se perde o traballo, a veces tamén se perde a dignidade e se perde a visión como personas. E nós, na medida das nosas posibilidades, o que intentamos é axudarlos para que volvan a esa senda, para que volva a súa autoestima, para que volvan a estar na senda do benestar social que esta xente nos está facendo perder. Nos non somos iguales, señores. Non, as políticas do Partido Socialista non son as políticas do Partido Popular. Nos temos outra forma de gobernar. Gobernamos para as persoas e, como vos decía antes, somos progresistas, socialdemócratas e galeguistas. Hoxe aquí... veño a falar con vos... sobre todo, tendo moi en conta a frase e o eslogan que nos representa os galegos e as galegas en estas eleccións. E é, queremos dar unha resposta nova. Pero non é unha frase sin sentido, nin un eslogan sen máis. É un sentimento, é un compromiso con cada galego e con cada galega. É un proxecto de país. Nos queremos vos dar unha resposta nova, unha resposta distinta ás que tivestes durante estes 8 anos. Queremos dar unha resposta nova cada vez que nos reunimos con vos, porque o noso xeito de gobernar, de programar esta campaña electoral, é xuntarnos, visitar todos os recunchos galegos, xuntarnos e falar con todas as persoas, e aparte de falar, escoitarvos. Escoitar cales son as vosas demandas, cales son as vosas necesidades. E tamén reunirnos con colectivos, porque hai colectivos moi importantes e que están moi desatendidos. Por eso nos queremos buscar unha resposta nova para todos. Queremos dar unha resposta nova cando unha familia non ten plazas nunha escola infantil para levar aos seus fillos e as súas fillas, ou non ten unha escola infantil preto. E como? Construindo máis escolas infantiles. Recordade, en Cerceda, fomos dos primeiros concellos en ter unha escola infantil, ¿verdad? Porque non xa pensábamos na conciliación e xa pensábamos na familia. Nos queremos dar unha resposta nova a todos os rapaces e rapazas galegas para que volvan a recuperar unha educación universal, gratuita e de calidade. Eso non o podemos olvidar, é de calidade. Recuperando os equipos de apoio, a formación dos docentes e contratando máis personal. Recordades en Cerceda? En Cerceda todos os anos convocamos axudas económicas, insuficientes, pero son axudas que lles están axudando a moitas familias a mercar os seus libros, a mercar o seu equipamento e a mercar o seu material escolar. Nos queremos dar unha resposta nova volvendo a implantar a gratuidade dos libros de texto. E recordade, esta foi unha das medidas adoptadas por Emilio Pérez Touriño. E a primeira, que cando chegou Feijóo á Xunta, suprimiu dicindo que non había cartos e amparándose na crise. É bastante curioso e bastante ridículo, perdonade. Nos queremos dar unha resposta nova a todos os mozos e mozas que, formados, teñen que emigrar todos os días fora do seu país, fora da súa Galicia. Eu son filla de emigrantes e viví na emigración e recordo que a ilusión máis grande de meus pais era volver á súa terra e estou segura de que todos estes mozos e todas estas mozas, a ilusión máis grande deles é volver tamén á súa terra e poder estar aquí, poder traballar ou polo menos formarse, que haxa bolsas para I máis D máis I. Pero nós, na Xunta, se chegamos a gobernar, Xaquín, imos crear un plan de emprego juvenil para que se... Chegaremos, tes razón, Pilar, chegaremos, para que retorne todo ese talento. Nos queremos dar unha resposta nova a todos os enfermos crónicos e aos pensionistas que agora teñen que aboar os medicamentos que necesitan e que foron eliminados directamente
do catálogo de servicios públicos, e que agora moitos pensionistas, que a maioría dos galegos non cobran máis que 500 euros, teñen que pagar esas medicinas. Xa non solamente o copago, e que a maiores teñen que pagar esas medicinas e que además as precisan e teñen que desenvolválas día a día. Nos queremos dar unha resposta novas maiores que non teñen plazas concertadas nin en centros de días nin en centros residenciais. E queremos construir máis centros de día preto das súas familias para que non queden desvinculados e para que as súas familias podan conciliar. E recordade, en Cerceda temos un centro residencial de día construído cos fondos Miner que tiñamos no noso concello e que nós decidimos que foran destinados para eso. Eso é moi importante. E cando chegou Feijóo á Xunta de Galicia, o primeiro que fixo foi quitar os fondos Miner, porque non eran necesarios. É necesario cando se quita o carbón, pero non é necesario para que despois nos podamos reindustrializar. Esas son as súas ideas. Nos queremos implantar canto antes a Lei de Dependencia. Recordade tamén que a Lei de Dependencia foi aprobada por un goberno socialista. O que pasa que agora sigue no papel, pero non dotaron prácticamente nada para poder atender a esos dependentes que dependen tanto de nós e moitas veces que recaen, a gran maioría das veces, en nós, nas mulleres. Podería seguir, simplemente vou recordar que tamén queremos dar unha resposta nova aos deportistas. Aos deportistas que hoxendía están abandonados das institucións, pero que orgullosos nos sentimos deles cando os vemos subir a un podium, verdad? Pois para que cheguen alí, temos que darlles instalacións, axudas económicas e axudas tamén morais para que sigan adiante. E nos en Cerceda, verdad, alcalde, que ti falabas antes do deporte, temos das millores instalacións que podemos ter na comarca, moitas veces comparables ou millores que nalgúnas cidades. Todos os anos convocamos unhas axudas económicas para que estes rapaces e estas rapazas podan seguir adiante e podan seguir practicando o seu deporte. En fin, non vou seguir porque podería seguir un etcétera, etcétera, moi longo e me piden que sea breve e xa me acabo de cargar un pouco esa brevedade. En calquero caso, hoxe aquí, para min o máis importante é necesitamos a vosa axuda. Queremos, por favor, que nos axudedes. Si estades convencidos de que isto ten que cambiar, necesitamos que nos botedes unha man. Vos pido que faledes cas vosas familias, cos amigos, cos conocidos, que lle digades cal é o noso programa, que lle mandedes a nosa mensaxe. E todos aqueles que teñan dúda, por favor, que se acerquen a nós para que nos teñamos a oportunidade de poder falar con eles. Explicade a importancia que ten votar. Non nos podemos quedar na casa, porque quedar na casa é permitir que nos siga gobernando a dereita, é permitir que sigan as políticas do Partido Popular. É moi importante que nos lideremos o cambio, que Xoaquín Fernández Leiceaga sea o próximo presidente de Galicia. É moi importante, porque nos afecta a todos e a todas nas nosas vidas todos os días. Polo tanto, estou orgullosa de estar aquí, de ter a oportunidade de loitar por os dereitos que nos arrebataron e loitar por un principio fundamental para todos os socialistas e as socialistas, que é a igualdade de oportunidades entre homes e mulleres. Sin máis, vos deixo con Pedro Sánchez, un compañeiro que, como xa dixo o alcalde, lle dan por todos os lados, Pedro. Pero non importa, nos seremos fortes. E, sobre todo, se determinados medios de comunicación non nos convencen do contrario e non intentan manipulalos, sei que va a ser o próximo presidente do goberno. Moitas gracias por estar hoxe aquí. Gracias. Gracias, Begoña. Gracias. Gracias, alcalde. Gracias por tus palabras. Gracias, Julio. Gracias, compañeros y compañeras. Vecinos y vecinas de Cerceda, gracias. Con este olor de churrasco, alcalde, ¿cómo me iba a perder yo esta comida? Gracias. Habréis visto que ha sido empezar la campaña y ya empiezan con las encuestas, ¿no? Hay algunos que antes de que los gallegos y gallegas vayan a votar ya están diciendo que van a ganar las elecciones y se equivocan.
porque como bien sabemos los socialistas, el futuro no está escrito. Lo escribimos en democracia con nuestro voto y el próximo 25 de septiembre, Xaquín va a ser el próximo presidente de la Xunta de Galicia. ¡Lo va a ser! Tenemos que hacer lo posible, lo decía antes Begoña. Es importante, tenemos que salir y movilizarnos porque la victoria es posible, el cambio es posible. Si el próximo 25 de septiembre todos los que estamos aquí y muchos más en todos y cada uno de los puntos de Galicia salís a votar, acudís a las urnas y votáis socialista, Feijóo se convertirá en un mal recuerdo y Galicia mirará al futuro respondiendo con nuevas respuestas a los problemas seculares de esta tierra. Sí, sí, problemas que tienen que ver con el desempleo, con la desigualdad, con la despoblación, con el desequilibrio territorial y con la desconfianza institucional de un partido como el Partido Popular sembrado de corrupción. Basta ya, tenemos que quitar al Partido Popular también de la Xunta de Galicia para que se pueda regenerar la vida democrática en esta tierra. Feijóo es a Galicia lo que Rajoy a España, puro inmovilismo. Y la única garantía de cambio es el Partido Socialista. Nosotros garantizamos ese cambio. Nosotros sabemos gobernar ese cambio. Antes lo decía Begoña, y es cierto. Nosotros somos un partido con 137 años de historia. Somos un partido municipalista. Bien lo sabe el alcalde, muchos de los alcaldes que estáis aquí. Somos un partido autonomista y somos un partido también galleguista. Somos un partido galleguista. Somos muy distintos al Partido Popular. Hay algunas personas que creen que cuando gobierna la izquierda, que cuando gobierna el Partido Socialista es igual que cuando gobierna la derecha. Y no es cierto. No es cierto. Nosotros abrimos mientras otros cierran. Nosotros abrimos comedores sociales para las personas que sufren pobreza y el Partido Popular los cierra. Nosotros abrimos escuelas infantiles, como decía antes Begoña, mientras otros las cierran. Nosotros abrimos escuelas rurales mientras otros los cierran. Nosotros abrimos centros de salud públicos mientras otros los intentan privatizar. Nosotros somos socialistas, como me dijo un viejo militante del Partido Socialista, para que nuestra salud no dependa de nuestra cuenta corriente. Por eso sé que Xaquín, cuando llegue a la Xunta de Galicia y presida esta noble tierra, lo primero que hará será quitar el cartel de "se vende" de la sanidad pública gallega. Somos socialistas. Somos socialistas, sí, socialistas. Somos socialistas. Nosotros no somos un conglomerado de siglas que se unen no sabemos para qué, sin un proyecto definido, sin experiencia pública en la gestión. O, si me permitís, para que no me critiquen, el balance de gestión de esos conglomerados de siglas vamos a calificarlos como mínimo de moderadamente decepcionantes. Es así. Es así. Es así. Y antes Begoña decía una cosa que es cierta, ¿no? Es curioso, y el alcalde, ¿no? Que la derecha, da igual donde sea, yo tengo más oportunidad que vosotros de comparar qué es lo que dice la derecha aquí y allá, ya sea Madrid, Valencia, ya sea Galicia. Y parece como que fuese distinta, pero no es cierto. Feijóo dice las mismas cosas que Cifuentes en Madrid, que en Valencia decía antes el Partido Popular y que en aquellos sitios que gobierna el Partido Popular defiende. Dice lo mismo, incluso dicen y hacen lo mismo que Mariano Rajoy al frente del gobierno, ¿no? En el fondo Feijóo es un alumno aventajado de Rajoy. Ni una mala palabra para sus jefes en Madrid, ni una buena acción para los gallegos y gallegas durante estos últimos 8 años. Y lo decía antes el alcalde, y es cierto, ¿no? ¿A qué viene esa autocomplacencia de Feijóo? ¿A qué viene la autocomplacencia del Partido Popular en Galicia que lleva gobernando esta tierra 8 años? ¿Con quién habla Feijóo para autocalificarse un sobresaliente o una matrícula de honor? ¿Acaso habla con los trabajadores y trabajadoras del sector naval decepcionados por sus mentiras? ¿Acaso habla con los usuarios de la sanidad pública gallega amenazada por la privatización? ¿Acaso habla con los pensionistas, con los jubilados y jubiladas que han visto congelada su pensión mientras aumentaban los copagos farmacéuticos? ¿Acaso habla con los jóvenes emigrantes que han tenido que verse exiliados por la falta de oportunidades en esta tierra?
¿Acaso habla con los padres y madres que son explotados laboralmente por una injusta reforma laboral que cayó y apoyó el Partido Popular de Galicia? No, mirad. Feijóo ha antepuesto los intereses de Rajoy a los derechos y las libertades de los gallegos y gallegas y por eso merece perder el gobierno el próximo 25 de septiembre. Claro. ¿Qué dijo? Es que han pasado muchas cosas durante estos últimos 8 años y durante estos últimos 4 años de mayoría absoluta del Partido Popular en Madrid. Han pasado muchas cosas. ¿Qué dijo Feijóo a Rajoy, por ejemplo, cuando se aprobó una reforma laboral que lo que ha hecho ha sido explotar laboralmente a muchísimos trabajadores y trabajadoras y devaluar sus condiciones no solamente de trabajo, sino también sus salarios? ¿Qué dijo Feijóo cuando se paralizaron las infraestructuras tan importantes que merece y necesita esta tierra? ¿Qué dijo Feijóo a Rajoy cuando abandonó al sector de la pesca, de la ganadería o al sector lácteo? No dijo nada. Cayó. Cayó. ¿Qué dijo Feijóo cuando empezaron a surgir los casos de corrupción del Partido Popular? ¿Qué le dijo Feijóo a Rajoy cuando hace 3 años conocimos todos los españoles que mandaba mensajes de texto a un corrupto como Bárcenas? No dijo nada. ¿Sabéis por qué? Porque lo que podría haberle reprochado Mariano Rajoy es que él también tiene cosas que ocultar porque tiene fotografías con un narcotraficante. Por eso. Hay algunas veces que andan revueltos estos de la derecha con el Partido Socialista y conmigo, ¿no? No, claro, yo les recuerdo que la A es la A de Aristegui, la B es la B de Bárcenas o de Baltar, que la C es la C de Correa, que la D es la D de la Serna, que la E es la E de Esperanza Aguirre. Si es que son un abecedario de la corrupción. Y por eso tenemos que regenerar la vida democrática en nuestro país, mandando al Partido Popular a la oposición para que se renueven y limpien de corrupción todo lo que tienen. Y no os equivoquéis. No os equivoquéis, porque hay algunos medios de comunicación que, en fin, dicen que la postura del Partido Socialista en contra de la investidura de Mariano Rajoy es una cuestión personal. Dicen, no, es que Pedro no se lleva bien con Rajoy, ¿no? Esto dicen algunos medios de comunicación conservadores. Bueno, yo quiero desmentirlo. Mi no a Rajoy no es una cuestión personal. Yo no tengo nada en contra de la persona de Mariano Rajoy. Ahora, eso sí, nuestro adversario no es Mariano Rajoy como persona. Nuestro adversario se llama corrupción, desigualdad y desempleo y por eso votamos en contra de Mariano Rajoy del Partido Popular. Últimamente se habla mucho de responsabilidades, ¿no? No, es que el Partido Socialista tiene que ser responsable, claro. Es irresponsable intentar formar un gobierno en el que uno cree y también es irresponsable no votar a un gobierno en el que uno no cree. Pero hablemos de responsabilidades. ¿Cuál es la responsabilidad del Partido Socialista? La responsabilidad del Partido Socialista desde el pasado 26 de junio ha sido clara. Mantener un respetuoso, escrupuloso respeto institucional con Mariano Rajoy. Dijimos que era el tiempo de Mariano Rajoy, que había sido la primera fuerza política en votos y en escaños y que en consecuencia le correspondía a él intentar formar gobierno. Nosotros no criticamos ni los tiempos que utilizó para la negociación, que fueron bastante dilatados, más de los que me dieron a mí en el mes de marzo. No criticamos el que se reuniera con fuerzas independentistas, que cuando se reunía Mariano Rajoy con ellas, lógicamente eran fuerzas nacionalistas, no eran fuerzas independentistas. No criticamos tampoco el formato del debate de investidura, que criticaron tanto en el mes de marzo. No criticamos absolutamente nada. Dejamos hacer al señor Rajoy y articular una mayoría que le permitiera lograr la investidura y sacar adelante su gobierno. Pero la responsabilidad del Partido Socialista es con vosotros y con vosotras, con los millones de socialistas y de progresistas que nos votaron para cambiar al gobierno de Mariano Rajoy. Y nosotros, lo siento, nosotros decimos antes de la campaña electoral y después de la campaña electoral lo mismo. Vamos a cambiar a Mariano Rajoy y no vamos a apoyar a su gobierno. Esa es nuestra responsabilidad.
¿Cuál es la responsabilidad de Mariano Rajoy? ¿Cuál es la responsabilidad de Mariano Rajoy? Mirad, os voy a hacer una reflexión. A lo largo de estos últimos 37 años de democracia, en nuestro país han sido contadas las veces que ha habido mayorías absolutas. En la mayoría de las ocasiones, ya sea un candidato a la presidencia de gobierno de izquierdas o de derechas, han sido candidatos que han tenido que articular gobiernos a partir de minorías parlamentarias. Lo hizo así Felipe González, lo hizo así también José María Aznar y lo hizo también José Luis Rodríguez Zapatero. ¿Cuál es o qué es lo que ha ocurrido por primera vez en la historia de la democracia desde el pasado 20 de diciembre? Lo que ha ocurrido es que por primera vez en la historia de nuestra democracia la primera fuerza parlamentaria en nuestro país es incapaz de articular una mayoría suficiente que le permita gobernar en este país. Y eso es responsabilidad exclusiva de Mariano Rajoy, no del Partido Socialista Obrero Español. Y hay otras responsabilidades, ¿eh? Porque hay que hablar de Iglesias y de Rivera, o de Rivera y de Iglesias, que antes del 20 de diciembre dijeron que eran capaces de entenderse para cambiar la política en nuestro país y hoy ya no se hablan. No son capaces ni de sentarse para hablar y dialogar. Ahora, eso sí, nos exigen a los demás que tenemos que dialogar y hablar con todos. Pero ellos no pueden hablar, no pueden sentarse en una mesa a dialogar y sacar a España del bloqueo institucional que le ha metido el fracaso de la investidura de Mariano Rajoy. Y es curioso porque aquellos que se presentaron el 20 de diciembre y el 26 de junio para regenerar la vida democrática en nuestro país, con sus vetos cruzados lo que están haciendo es bloquear esa regeneración democrática. Así que yo les pido a Rivera y a Iglesias que levanten los vetos y saquemos adelante un gobierno regeneracionista en nuestro país. ¡Qué falta hace! ¡Que ya estamos tardando! Porque es verdad. Es cierto. España necesita un gobierno, sí, necesita un gobierno. Necesita un gobierno con urgencia, por supuesto. Pero no necesita cualquier gobierno. Ya conocemos qué es lo que ha hecho Mariano Rajoy durante estos últimos 4 años y medio. España necesita un gobierno limpio, necesita un gobierno decente, necesita un gobierno dialogante, necesita un gobierno creíble y necesita un gobierno social. Y ese gobierno no lo puede presidir, ni nunca lo podría presidir, una persona como Mariano Rajoy. Así que, amigos y amigas, a trabajar por el cambio en Galicia y a trabajar también para que ese cambio llegue a España. Muchísimas gracias. Os dejo. Hace ya unos cuantos años, aquí no lo he contado, pero ya llevo algo de mili hecha y yo recuerdo como uno de los momentos políticos más importantes para mí, de mi vida política, y era un militante de base más, pero ayudaba entonces a la organización, yo recuerdo el mitin en la Plaza de Obradoiro de un viernes antes de un domingo que hizo a Emilio Pérez Touriño, presidente de la Xunta de Galicia. No sé si en la Plaza de Obradoiro, pero aquí en Cerceda te digo, Xaquín, que tienes a todos los socialistas de España detrás para que seas el próximo presidente de la Xunta de Galicia. Bos días, moitas gracias por estar hoxe aquí nesta tarde xa chuviosa, outonal casi, en Cerceda. A verdade é que é unha enorme responsabilidade estar diante de tanta xente, como outro día estábamos tamén en Oroso, diante de tanta xente, porque isto quere decir que vamos ben, que vamos a chegar ao 25 de setembro e vamos a ser capaces de darlle a volta a situación en Galicia e articular unha nova maioría
desde os valores do progreso, do galeguismo, da esquerda, da socialdemocracia, que decía Begoña, para construir unha Galicia mellor para todos e para todas. O cambio, decía o alcalde, o cambio é urxente, o cambio é imprescindible en Galicia. Necesitamos ese cambio. Necesitamos ese cambio porque 8 anos despois de que Alberto Núñez Feijóo chegara presidente da Xunta de Galicia, en Galicia vivimos peor. Temos menos oportunidades de emprego. Os servicios públicos están máis deteriorados. Calqueira que collamos. Temos 1.500 empregos menos na sanidade pública en Galicia. 1.000 camas menos nos hospitais. E como consecuencia, estamos peor cuidados do que estábamos hai 8 anos. As listas de espera constituyen un problema para todos aqueles que necesitan con urxencia resolver un problema de saúde. E iso non podemos tolerálo nunha sociedade moderna, nunha sociedade desenvolvida. Pero se falamos de educación, ocurre algo parecido. Hai 2.500 profesores menos que cando Alberto Núñez Feijóo chegou á presidencia da Xunta. Hai menos oportunidades. Eliminaronse os profesores de apoio. A aposta polo inglés, polo plurilingüismo, decía Alberto Núñez Feijóo, convertiuse nunha burla aos galegos. Ao final, hai rótulos de colexios plurilingües, pero dentro non hai nada. Hai a mesma incapacidade para conseguir que os nosos rapaces saian da educación obligatoria sendo perfectamente capaces en inglés. Os libros de texto, decía Begoña, os libros de texto que eran gratuitos na época en que había un presidente socialista, Emilio Pérez Touriño, frente da Xunta, hoxe constituyen un problema para moitas familias neste mes de setembro, que saben que van ter que afrontar esos gastos escolares, o material escolar, e en moitos casos non poden, porque teñen unhas rentas moi baixas. Eso... Esa é a urxencia. Esa é a urxencia que temos de facer o cambio en Galicia. Esa é a urxencia de dar unha resposta nova. E que decir do emprego? Desde que Alberto Núñez Feijóo é presidente da Xunta de Galicia, hai 159.800 empregos menos en Galicia. 159.800 proxectos vitais dos nosos mozos, das nosas mozas, de moita xente maior tamén, que non consigue estar no mercado de traballo en condicións razonables. 160.000 proxectos vitais que quedan rotos e que obligan a boa parte da nosa poboación a coller outra vez as maletas e marcharse outra vez ao estranxeiro a buscar unha oportunidade. É algo que temos que ser capaces de darlle a volta a partir do 25 de setembro e despois falaremos como. E a xente que queda en Galicia, que consiga topar un traballo, en moitas ocasións traballa máis horas, cobrando menos, en peores condicións, e ten dificultades para chegar a fin de mes. Esa é a Galicia que temos que cambiar. Esa é a Galicia que é o resultado de 8 anos de gobernos do Partido Popular. Esa é a Galicia de 8 anos de gobernos conservadores, Feijóo en Galicia e Rajoy en Madrid. A todo isto temos que darlle a volta. Por iso o cambio é urxente. Por iso o cambio é imprescindible. Pero teño que decirvos que o cambio non é só urxente e imprescindible. O cambio tamén é posible. Nos quedan 15 días intensos. 15 días, 14 xa, de campaña. 14 días moi intensos para conseguir convencer a maioría dos galegos que queren ese cambio. 2 de cada 3 galegos queren que cambie o goberno da Xunta de Galicia. Temos que darlle as garantías, a seguridade, a confianza de que con nós ese cambio é posible, de que se depositan o seu voto, se depositan a confianza no Partido Socialista, se votan o Partido Socialista, vamos a utilizar ese voto con capacidade, con solvencia, con rigor, para impulsar un cambio necesario nas políticas e mellorar a vida dos galegos e as galegas, para darlle máis oportunidades de traballo. O cambio é posible porque a maioría dos galegos o desexa. E temos 14 días de traballo intenso para mobilizar ese voto en favor do Partido Socialista. Tivemos un resultado máis que digno nas últimas eleccións xerais. Vamos ter un resultado máis que digno nas próximas eleccións autonómicas.
pero temos que traballar para facelo. Os sondeos, decía Pedro, cando empezamos a campaña das eleccións xerais, os sondeos nos colocaban moi atrás, pero fomos capaces de vencelos con un traballo intenso de movilización do noso electorado. Temos que volver a dirixirnos a aqueles que se sinten socialistas de corazón, que comparten os nosos valores, aqueles que nos acompañaron tantas veces, e volver a leválos hasta os lugares de votación para decirles que se eles o fan así, van a facer un futuro mellor para os seus fillos, van a facer unha Galicia máis habitable, máis próxima ás persoas, que nos estamos en condicións de garantizarles unha política para as persoas, que eso é o que defendemos os socialistas. Ese é a gran tarefa que nos queda por diante. Feijóo, se decía antes, ten un único logro do que presumir. Non pode presumir da sanidade, non pode presumir da educación, non pode presumir da dependencia, non pode presumir dos datos de emprego, non pode presumir de nada desto. O único logro do que pode presumir é de que ter cumplido co déficit. Feijóo cumpliu con Rajoy, cumpliu con Montoro, pero deixou cumplir con todos vós, deixou de cumplir con todos os galegos que necesitaban que os coidaran mellor. É o único logro que ten, un logro do que presume, aínda que, ao mesmo tempo, como recordaba o alcalde, pasou a débeda de 3.300 millóns a 10.600. Todo eso nos 8 anos, únicamente nos 8 anos de Alberto Núñez Feijóo. Pero si quixo cumplir con Rajoy e con Montoro, en vez de cumplir cos galegos, é porque donde tiña posto os seus ollos, donde quería seguir a súa carreira política era en Madrid. E para poder seguir na súa carreira política en Madrid, necesitaba cumplir con Rajoy e con Montoro. Por eso está incómodo en Galicia. Por eso, en realidade, non quería ser candidato. É o último favor que lle fai o Partido Popular. Si mirades para os cartéis, veredes que o Partido Popular parece non existir detrás de Feijóo. Pero ven que está, eh? Feijóo é máis do Partido Popular, si me apurades, que Fraga. Entrou no Partido Popular da man de Rajoy, da man de Romai, e da man de Romai foi escalando postos e el lle debe toda a súa carreira política. E a quen é leal o Partido Popular? A lealtade aos galegos está por detrás da lealtade ao Partido Popular. E ese é o gran déficit de Alberto Núñez Feijóo. É un contable, pero un contable sin alma. É un burócrata, pero un burócrata que non ten corazón, porque non pensa nas persoas. Si en vez de pasar polos platós de televisión como tertuliano, que é unha das súas ocupacións favoritas, os platós en Madrid, el gato al agua e outros similares, donde vai con moita frecuencia, si en vez de facer isto estivera recorrendo as vilas, as aldeas, as cidades de Galicia, daríase conta do sufrimento que está detrás das súas políticas, daríase conta de que temos que cambiar de políticas, daríase conta de que cando toma decisións que recortan o gasto en determinadas áreas da Xunta, hai un sufrimento da xente que nace ou se agrava, hai un problema que non se resolve, hai unha dificultade que queda para os demais. Pois ben, eu lle digo que nós estamos dispostos a resolver os problemas que deixou, porque é unha cuestión de decisión política, é unha decisión de boa xestión, é unha decisión de capacidade de transformar as cousas, e nós a temos. Nós temos esa capacidade. A sanidade é o principal problema que teñen os galegos xunto coas cuestións de emprego. E eu quero hoxe, que é o primeiro día efectivo de campaña electoral, onte parámola polo desgraciado accidente do tren en Porriño, quero hoxe facer un compromiso diante de todos vós para volver á sanidade, volver a poñer a sanidade ao servicio das persoas, olvidarse das políticas privatizadoras. Vamos a rescatar o Hospital de Vigo, xa o dixemos en Vigo e vamos a facelo. Pero ese... Vamos a reforzar o personal sanitario para volver a poñer a sanidade como estaba no ano 2008, para reducir as listas de espera, para evitar que as persoas necesiten 13 horas para un tratamento de media hora
si viven lonxe de algunhas cidades, como ocurre en moitas partes de Galicia, para evitar que moita xente deixe de ter acceso aos medicamentos. Pero hoxe quero comprometer mediante de vos a facer algo máis importante. A todos aqueles pensionistas de rentas baixas que tiveron que soportar o copago durante todo este tempo, quero decirlle que vamos a eliminar ese copago desde a Xunta de Galicia. E eso é posible. Eso é posible. Pero nós, cando facemos unha proposta deste tipo, temos calculado tamén canto costa e como podemos financiálo. Sabemos a canta xente vai afectar e por que o facemos. Non vamos eliminar para todas as rentas, só para as rentas máis baixas, para o primeiro tramo dos pensionistas con copago. Sabemos que afecta a case 650.000 pensionistas, dous de cada tres, que son os que se van a beneficiar desta medida. Sabemos tamén canto nos vai costar si todos eles utilizan, digamos, esa posibilidade, pois aproximadamente 65 millóns de euros, que é unha cantidade importante, pero que nun presuposto da Xunta de Galicia quede máis de 9.000 millóns, é unha cantidade que se pode asumir si somos capaces de que o crecimento económico e unha boa negociación do sistema de financiación autonómica nos dá algúns recursos adicionais. Vamos a eliminar ese copago e vamos a facer que o acceso dos pensionistas con rentas máis baixas as medicinas e, portanto, a saúde deixe de ser un problema económico para convertirse nunha cuestión que decide pois o médico, o profesional e que, portanto, vai ser accesible a todos. Vamos facer moitas máis cousas non só na sanidade sino tamén noutros aspectos da vida económica e social. José Antonio, total tranquilidade, tú xa o dixeches, a ampliación de Sogama está garantizada, pero a nós non se nos vai ocurrir poñer ningunha pega para que isto sexa posible. Non temos absolutamente nada en contra de Sogama. Vou decir máis, eu fui un concelleiro en Santiago e no momento en que era concelleiro en Santiago, teniente de alcalde, decidimos entrar como concello tamén no plan Sogama, porque non é un problema Sogama, o problema é quizás en algúns lugares non desenvolver outros sistemas alternativos, pero Sogama hai que cuidalo, porque dá servicios a boa parte dos galegos. Por tanto, ningún problema por ese lado. Quero ir rematando xa, pero teño que decirvos outra cousa máis. Insistir en algunha idea que xa estivo presente no que dixeron antes que min algúns intervintes. Este é un momento do cambio, porque necesitamos ese cambio por moitas razóns. Porque estamos definindo o proxecto para unha xeración. Estamos definindo o mapa político non para os próximos 4 anos, sino bastante máis alá. Estamos nun momento crítico, nun momento crucial. Estánse producindo cambios sociais, económicos, políticos en España decisivos. E está en cuestión o papel do Partido Socialista. Por eso hai tanta presión, en fin, sobre Pedro, tanta presión sobre a Executiva Federal, tanta presión para que definamos o proxecto nun sentido ou en outro. É un momento decisivo. Pero vos tendes que saber, sabédelo xa, que nos vamos a soportar ben esa presión e vamos a cumplir os compromisos que temos coa xente, o compromiso cos nosos votantes, porque depende do noso ideario socialista. Si alguén tiña algunha dúbida de para que servían os votos depositados na urna en favor do Partido Socialista, eu creo que Pedro durante estes meses xa o deixou ben claro. Podedes ter a confianza de que vamos a utilizar esos votos para impulsar proxectos progresistas, para impulsar políticas que coiden da xente, para impulsar en Galicia tamén que a nosa terra progrese, porque queremos unha Galicia, como decimos nalgún vídeo de campaña, que mire máis lonxe, que pise máis forte, que sexa máis grande. Queremos unha Galicia donde todos teñamos cabida, todos e todas teñamos cabida, que non deixa ninguén atrás. Unha Galicia donde se poida vivir dignamente do traballo, donde os enfermos estean ben cuidados, donde as persoas maiores teñan unha pensión digna, donde o copago para rentas máis baixas desapareza, donde o sistema escolar volva a ser outra oportunidade de progreso, de igualdade, donde as nosas empresas, os nosos autónomos, teñan un espazo para poder crear riqueza sin dificultades. Ese é a Galicia que queremos, ese é a Galicia que aspiramos, e non hai ninguén máis que o Partido Socialista que poida garantizar ese cambio, porque xa o fixemos,
xa tivemos dous presidentes da Xunta, xa estamos gobernando máis de 100 concellos. Os galegos nas eleccións municipais de hai un ano depositaron a súa confianza sobre todo en alcaldes do Partido Socialista. Somos o partido que máis galegos goberna no plano municipal. Demos agora o salto e fagamos o mesmo nas eleccións autonómicas. Nos temos esa capacidade. Remato xa, depende de todos, depende de min, depende dos candidatos que temos nas listas, magníficas listas, donde vamos, donde integramos capacidade, experiencia, xuventude, novedade, pero tamén capacidade para dar unha resposta nova desde o Parlamento e desde o Goberno ás necesidades da xente. Depende de todos, pero tamén depende moi fundamentalmente de vós. Como vos pedían antes, tendes que convencer os que están ao vosso redor. Tendes que convencer a aqueles que comparten con nós un proxecto e decirlle que hai que ir a votar para non, en fin, para non ter un problema 4 anos máis e despois lamentalo. Que teñen que ir a votar pensando no hoxe e no mañán, no mañán dos nosos fillos. A votar o día 25, temos un bon resultado o día 25 e somos capaces de cambiar Galicia. Moitas gracias.